xa estamos. Vale, entón, o tema 11, compras e gastos, que é o primeiro da terceira avaliación, xunto co de ingresos e vendas. E antes de ver nada de teoría ni nada, o que vamos ver é o primeiro exercicio. No primeiro exercicio vai nos demostrar, ou vamos comprobar, que xa non podemos utilizar as contas 300, de acordo, para compras e vendas de mercadorías, vale? Que utilizábamos na segunda avaliación, bueno, pues porque cando se empeza a estudar contabilidade, pois, bueno, non se pode meter todo de golpe, non vas meter todo tipo de contas, de acordo? Entón, dinos, unha sociedade mercantil dedicada á comercialización de reloxos realizou as seguintes operacións. Danos unha compra e danos, que isto sí que non o tiñamos en ningún exercicio, o número de unidades polo precio. Entón, compramos 200 a 20, compramos 50 a 18 e despois vendemos 150 a 45, de acordo? Entón, imos ver as dúas posibilidades que temos para contabilizar estas operacións utilizando 300 e vamos ver que non nos vale ninguna das dúas, de acordo? Entón, na solución vale, temos dous métodos posibles, que sería o método especulativo, que é valorar entradas a precio de compra e saídas a precio de venda, e o método administrativo, que é valorar entradas e saídas a precio de compra, de acordo? Entón, vamos facer os asentos como os variamos ata o de agora, utilizando 300, repito, e vamos ver como non nos vale ningún dos dous métodos, nin o especulativo, nin o administrativo. Utilizamos o especulativo, valoramos entradas a precio de compra e saídas a precio de venda. Entón, se o 3 do 9 compramos 200 unidades a 20, estamos comprando mercadorías por valor de 4.000, a proveedores 4.000. Se o 10 do 11 compramos 50 a 18, estamos comprando mercaderías por valor de 900. Se vendemos 150 por 45, estamos utilizando o método especulativo, é dicir, saídas a precio de venda, será 6.750, de acordo? Vale, entón, que problema temos aquí? Pois, se nos vamos ao libro maior, vamos ver que a conta mercadorías ten saldo acreedor, o cal non pode ser, de acordo? Vale? Por que ten saldo acreedor? Home, pois porque o precio de venda é muitísimo máis alto que o precio de compra. Entón, este método non nos vale, de acordo? Non nos vale porque o que dicimos, estamos obtendo unha conta de mercadorías, está dicindo que hai menos 2.000 e pico euros en mercadorías, de acordo? O cal, pois evidentemente, está mal. Vamos a ver que pasa co outro método, o método administrativo. O método administrativo é tanto entradas como saídas a precio de compra. Entón, os dous primeiros asentos son exactamente igual, as compras. Que pasa coas vendas? Vale, pois que vamos valoralo a precio de compra tamén, de acordo? Entón, cales son os dous problemas? Primeiro, que aquí tendría que decidir cales son, tendría que ver que método se utiliza, FIFO ou precio medio ponderado. Ese é o primeiro problema xa. Vale, vamos a supoñer que optamos por FIFO, que dentro do almacén nos din que nos utilizamos método FIFO, vale, de acordo. O segundo problema é que habería que en cada asento calcular o beneficio desa operación, o cal sería total e absolutamente inviable, de acordo? Vale, entón, vemos que realmente os exercicios que facíamos no segundo trimestre estaban preparados para poder utilizar a conta 300, pero que realmente non vamos poder utilizar esta conta 300 para compras e vendas de mercadorías, de acordo? Entón, que é o que vamos facer a partir de agora? Bueno, pois a partir de agora, para as compras de mercadorías vamos a utilizar unha conta do grupo 6, a conta 600, compra de mercadorías, e para as saídas vamos a utilizar unha conta do grupo 7, que é venda de mercadorías. É dicir, nós, o que levamos visto de contabilidade polo de agora, só utilizamos contas de balance, do 1, do 2, do 3, do 4 e do 5. A partir de agora xa imos aprender como funcionan, como se usan as contas do grupo 6 e as contas do grupo 7. De acordo? Agora xa sí vamos ver un poquinho o que están os apuntamentos para ver un pouco a teoría das contas de gastos. Ben, o tema 11 é de gastos, compras e gastos, é dicir, do grupo 6, e o tema 12, que xa é o último do temario, o último que imos ver, é
ingresos e vendas, é dicir, os do grupo 7, de acordo? Entón, eso, agora mesmo o que temos aquí é que temos contas de balance, grupos 1 ou 5, contas que se chaman de xestión, vale? Que, no fondo, que é un gasto? É unha perda de riqueza, de acordo? É unha diminución de riqueza. Que é un ingreso? Un aumento de riqueza. É dicir, a ti cando chega a factura da luz, evidentemente és menos rico. Cando te chega a nómina, és máis rico. Aumentou a túa riqueza, de acordo? Entón, isto xa nos va a dar unha idea, unha pista de como funcionan as contas de gastos e como funcionan as contas de ingreso. De acordo? Vale? Ben, entón, que é un gasto que temos aí? Pois é un consumo valorado en diñeiro dun produto utilizado para contribuir ao desenvolvemento da actividade empresarial. Pois iso, a auga, a luz, o teléfono, a gasolina do coche do comercial, as nóminas, vale? De acordo? Ben, o Plan Xeral Contable destina ao grupo 6 compras e gastos para registrar gastos. Vale, e cal é o seu convenio de cargo de abono? É dicir, como funciona? Pois vamos a ver, as contas de gastos nacen e aumentan polo debe e diminúen polo haber. O cal ten todo o sentido do mundo. Por qué? Porque si, como sempre, nos acordamos da ecuación fundamental da contabilidade, activo igual a pasivo máis neto, ¿sí? O neto onde está? Na esquerda, na dereita, perdón, está na dereita. Entón, é lóxico que os gastos que son diminucións de riqueza aumenten polo debe, polo lado contrario, e diminúan polo haber, é dicir, polo lado do neto. De acordo? Vale? Ben, entón ese sería o funcionamento básico das contas de gastos. De acordo? Vale, nos, ao longo do tema, vamos ir vendo, pois, os gastos máis importantes que se dan nunha empresa, de acordo? A contabilización das facturas máis importantes que se dan nunha empresa. En primeiro lugar, compras de mercadoría, despois gastos por servicios exteriores, publicidade, seguros, reparacións, servicios de profesiones independentes, etc. Despois os gastos de persoal, é dicir, nóminas fundamentais, e por último, bueno, pues temos aquí un caixón desastre, pues para ver outros gastos, de acordo? Evidentemente, isto é o día a día dun contable. O sea, un contable o 95% do tempo, por non decir o 99% do tempo, está contabilizando facturas recibidas. De acordo? Gastos vale. Ingresos, ¿no? Perdón? Gastos ingresos. Efectivamente, gastos ingresos, facturas recibidas e facturas emitidas. Entón, evidentemente, bueno, este é un tema importante. Vale. Empezamos coas compras, que son os gastos, bueno, pues evidentemente un dos gastos máis importantes dentro da contabilidade. Xa acabamos de dicir que as entradas, é dicir, as compras, imos contabilizalas a partir de agora nunha conta do grupo 6. A conta 600, compra de mercadorías. E despois a 300 non a imos utilizar. Só se utiliza a principio e a final de exercicio. O en segundo, en contabilidade, xa se verá como é a regularización de mercadorías e toda a historia. Pero agora mesmo nos vamos a abandonar un poquinho esa conta e vamos a centrarnos na 600. Vale. A contabilización da compra de mercadorías non é complicada, pero sí que ten bastantes cousiñas que temos que ter en conta, de acordo? En primeiro lugar, temos que acordarnos ben da valoración de facturas que fixemos no tema do IBE. É dicir, no tema do IBE, nos vimos que na factura metíamos o valor dos produtos, quitábamos os descontos por este orden, ademais, comerciais, por Rappi e por Pronto Pago, efectivamente, por esa orden, e despois sumábamos os gastos asociados á operación por conta do comprador, é dicir, transportes, seguros, bases, embalaxes. A partir de aí tiñamos a base impoñible, calculábamos o IBE e despois tiñamos o total da factura. Vale, pois iso imos necesitalo para agora saber contabilizar as facturas, de acordo? Ben, vamos a diferenciar entre descontos incluídos en factura e descontos fora da factura. Que significa isto? Isto significa que o desconto se coñeza cando se produce a compra e, polo tanto, vai ir incluído na factura, ou que o desconto se produza despois. Vou poñer un exemplo que creo que é bastante significativo. Por Pronto Pago. Imaginemos que nos compramos mercadorías hoxe
e nos dan a factura coa data de hoxe, 17 de marzo, de acordo? Que pasa? Que se nós pagamos agora e nos fan o desconto agora, ese desconto vai en factura. Pero imaginemos que o proveedor nos di, vale, tes 60 días para pagar, pero se pagas antes, vouche facer un desconto. Entón, supoñamos que nós, dentro dun mes, é dicir, o 17 de abril, decidimos pagar. Ese desconto vai ir fora de factura. Non vai ir na factura porque a factura se fixo, de acordo? Vale. Entón, evidentemente, os descontos comerciais van a ir sempre en factura, porque os descontos comerciais sí que se coñecen cando se produce a operación, pero os descontos por volume ou os descontos por pronto pago poden ir dentro ou fora da factura, de acordo? E despois está o tema das devolucións tamén. Cando devolvemos mercadorías que compramos, o mesmo que pode ser que a devolución sexa antes de recibir a factura, por tanto, iría incluir factura, ou despois da factura, de acordo? Ben, temos tamén o IBE, que vamos a empezar a contabilizalo, de acordo? Que ata de agora, pues eso, como non podemos meter todo de golpe, pues non sabíamos como contabilizar o IBE, a partir de agora sí que vamos a contabilizar o IBE. E despois as contrapartidas, bueno, pues cando se paga o contado, sexa por banco ou por caixa, pues unha conta de tesourería, e se non xa sabemos a 400 que é proveedores, ou 401 cando hai un efecto polo medio. De acordo? Sí? Vale. Bueno, pois eu creo que o mellor para facer isto é facer práctica. Entón vamos ver o primeiro exercicio. Bueno, primeiro, o segundo, efectivamente. O primeiro con respecto a compras e vendas. Porque, como meterse ben? Vale. Entón, exercicio 2 di: contabilizar no libro diario mañana as seguintes operacións realizadas durante o mes de xaneiro do presente ano por unha sociedade mercantil. E todas as operacións que temos pues son basicamente de compra de mercadorías, que é con o que empezamos. Temos con gastos, en gastos, con devolucións, en devolucións, de acordo? Con IBE, evidentemente, sí? Vale. Entón, vamos ver a solución. Vou facer alguna... Vamos a ver, creo que está o inicio das solucións. Efectivamente. Importante. Claro. Para o libro maior, o examen de terceira avaliación vai ser un exercicio que tedes que facer de compras e vendas, de acordo? O sea, de gastos e ingresos. Vai ser, non vai haber ni tipo test ni nada de nada, si vai ser simplemente, vaya, que vai ser un exercicio así. Entón, interesante e importante. Nos ata de agora tiñamos contas de activo e contas de pasivo. Entón, o libro maior dividíamolo en dúas partes. Agora hai que dividilo en 4 partes, de acordo? E vamos poñelo así: activo á esquerda arriba, gastos á esquerda abaixo, pasivo e neto á dereita arriba, ingresos á dereita abaixo. Activo e gastos funcionan de igual maneira, nacen e aumentan polo debe, disminuen polo haber. Pasivo e neto e ingresos funcionan da mesma maneira, é dicir, xusto contrario, de acordo? Esa é a razón pola cal, bueno, pues juntamos estas por un lado e estas por outro, de acordo? Vale. Creo que está feito maior de 2, creo que está feito, que interesante para velo. Deixame ver, creo que sí, que está feito, así que podemos ir vendo. Vale, entón. Vale, exercicio 2. O primeiro asento é a apertura da contabilidade, que xa sabemos como é. Vale, a apertura da contabilidade non pode haber contas do grupo 6 e 7. Na apertura da contabilidade, iso xa veredes en contabilidade en segundo, só pode haber contas do 1, 2, 3, 4, 5. Bueno, pois neste caso me di que a empresa ten banco, construccións, mercadorías, débedas a longo prazo, cantidades de crédito e capital social. Non me vou parar aquí porque este é un asento de apertura de contabilidade normal e corrente que xa vimos no tema 10, creo, anterior xusto, efectivamente, que vos entrou para o exame do segundo trimestre, de acordo? Entón, vemos que sí que utilizamos a conta 300, pero non para compras nin para vendas, senón para reflectir efectivamente as existencias que temos de mercadorías neste momento. O 1 de xaneiro, cando abrimos a contabilidade, temos 5.000 euros de mercadorías no almacén. Iso é o que representa a 300. De acordo? Ben, entón, a primeira operación que facemos, dinos, vale, compra mercadorías por valor de 6.000, gastos asociados ao
Ben, entón, vamos a utilizar xa a conta 600. Vamos ver que facemos con estes transportes e vamos ver que hai que contabilizar o IBE. De acordo? Antes de ver o asento. Vale. Os gastos asociados á operación, cando son por conta do comprador, é dicir, nos vamos poñernos sempre no lugar, no papel da empresa que estamos levando a contabilidade. É dicir, neste caso, non somos os compradores. De acordo? E os gastos son pola nosa conta. Van a ir incluídos na factura. Por lo tanto, o que nós contablemente temos que facer é sumarlo a isto de aquí. De acordo? Nunha palabra, a compra de mercadorías non vai ser por 6.000, vai ser por 6.200. Vale? Ben, segunda cuestión. O IBE. O IBE, cando eu expliquei o tema correspondente ao IBE, repetín varias veces que o IBE nunca é un gasto para unha empresa. De acordo? Nin o repercutido, nin o soportado. Neste caso estamos falando de IBE soportado. Vale, eso para a empresa que se a empresa non fixera ningunha outra operación en todo o trimestre, ese IBE soportado a Facenda Pública ten que devolvelo. Por tanto, é un activo para a empresa. De acordo? Veremos cando vexamos o tema 12 que o IBE repercutido é todo o contrario, un pasivo. Porque se non facer máis operacións, a empresa tería que ingresar eses cartos en Facenda. Entón, neste caso, vamos ter que contabilizar o IBE como un activo, de acordo? E despois, por último, di compra de mercadorías, pero en ningún momento se está dicindo que se paguen. Estánse comprando, por lo tanto, irán a proveedores, vale? Entón, o asento da compra de mercadorías quedaría da seguinte maneira. Temos aquí. Vale, o 3 do 1, conta 600. Xa dixemos que as contas do grupo 6 van polo debe. Por lo tanto, polo debe. 6.200, por que? 6.000 das mercadorías, máis 200 dos gastos asociados á operación por conta do comprador. ¿No podríamos incluirlo en transportes o en transportes se refiere solo a otras cuestiones? ¿Cómo? La Perdón. cuenta de transportes, la 624. Sí, pero eso é cando ti contratas un transporte, cando que che ven unha factura de MRV, por exemplo. Non sei se me explico. Sí. Claro. E veremos de feito que nas vendas sí que as utilizamos a 624. Pero neste caso, nas compras, todos os gastos asociados á operación por conta do comprador engádense o valor dos produtos. De acordo? Entón, por eso decimos que a compra realmente son 6.200. Exactamente. Vale. É interesante, cando estades ao principio, sobre todo, cando pagades asentos de compra de mercadorías, é interesante visualizar a factura, porque de feito ese é o documento contable que utiliza un contable. É dicir, un contable fai este asento, por qué? Porque na súa bandexa de entrada, sexa en papel ou sexa en arquivo, ten unha factura que lle chegou dun proveedor. E esa factura vai dicir compra de mercadorías, produtos 6.000, transportes 200, base imponible 6.200, IBE soportado 1.302, total da factura 7.502. Xa está, xa teño os datos para facer este asento, de acordo? Ben, dicíamos, o IBE acabamos de dicir que é un activo. Repito, se a empresa non fai máis operacións ca esta en todo o trimestre, isto de aquí sería a compensar, por lo tanto, é un activo. Por iso utilizamos unha conta do grupo 4. Grupo 4, dereitos e obrigas relacionados co tráfico tanto a longo como a curto prazo. O subgrupo 47, que é o de administracións públicas, e a conta 472, Facenda Pública e IBE soportado, que vades acabar dela fartos, quero dicir, de utilizala e de lo saber perfectamente. Entón, 6.200 da compra de mercadorías e 1.302 do IBE fan unha débeda total de 7.502, que evidentemente vai a proveedores. Vamos ao libro maior. Como é o primeiro que facemos de compras e gastos, vemos un poquinho como quedaría o libro maior. A ver, para ter así unha visual que non se vexa moi... Vale, teríamos o que dicíamos antes: contas de activo, parte superior esquerda; contas de pasivo e neto, parte superior dereita; gastos, parte inferior esquerda; ingresos, que de momento non vamos ter ata o tema 12, pero xa podemos ver que van aquí, parte inferior dereita. Entón, a 600
por 6.200, vale? A 472 por 1.302 e a 400 por 7.502. De acordo? Vale? Veña, imos co seguinte asento, a ver. Vale, o seguinte asento é ainda máis sincero, porque di, compra de mercadorías por valor de 3.000. É dicir, aquí non hai nin gastos, nin descontos, nin nada de nada. De acordo? Entón, é ainda máis sincero, porque simplemente poñer o día 8 a compra por 3.000 euros, o IBE vamos a utilizar sempre o 21%, evidentemente se fose do 10 ou do 4, pois pondríamos o 10 ou o 4, sería exactamente igual. De feito, cando vexades o que tedes que ver de Contasol para esta avaliación, que é precisamente aprender a contabilizar compras e vendas, pois utilizaremos alguna conta con IBE a un tipo impositivo distinto. Entón, 3.630, proveedores 3.630, é dicir, é exactamente igual que antes, o que pasa que aquí non temos nin gastos nin nada, entón é máis sincero, de acordo? Vale, vamos ver o seguinte, que xa unen curvas. Dinos. Vale. A recepción da compra ao día 8 devólvense mercadorías defectuosas por valor de 150. É dicir, nós o día 8 compramos mercadorías. Chegaron esas mercadorías coa factura correspondente e vemos que mercadorías por valor de 150 pois ou están rotas ou non son as que quería eu, bueno, o que sexa, que se van devolver, de acordo? Vale, isto daqui xa é fora de factura, porque a factura xa se fixo o día 8. Vale, hai que facer unha aclaración. Na realidade, na vida real, as facturas non se mandan con esa celeridade, de acordo? As facturas, pois, o mellor tardan unha semana, ou 10 días, ou 15 días, efectivamente. Pero nós, nos exercicios, en clase, vamos presupoñer que sí, para que vexades as distintas posibilidades, de acordo? Ben, entón, esta operación de devolución de mercadorías é posterior á realización da factura, é dicir, é fora da factura. Vale. Que pasa? A ver, que é o que está pasando aquí? Primero que nos distribuye proveedores, porque como le devolvemos mercancía... Efectivamente. E segundo, que hai un menos gasto, por así decir. É dicir, se comprar mercadorías é un gasto, é unha diminución de riqueza, devolver mercadorías é un menos gasto. Entón, temos que utilizar unha conta que, sendo do grupo 6, funciona ao revés que todas as contas do grupo 6. Quero dicir, é curioso porque xusto empezamos a estudiar os gastos e estamos vendo xa as excepcións, non? Sí, é certo, porque é así, vale? Entón, vamos ver que hai tres contas, a 606, 608 e 609, que son contas que funcionan xusto ao revés que os contas de gastos, é dicir, aumentan polo haber e disminúen polo debe. Por que? Porque realmente son contas que o que representan son incrementos de riqueza. Menos disminuciones de riqueza, menos por menos más, aumentos de riqueza. De acordo? Entón, vamos ver primeiro como quedaría o asento e despois vemos como sería no libro maior. O asento sería, como moi ben dixeches ti antes, unha devolución ou unha disminución, perdón, de proveedores. Obviamente, o proveedor devolle menos cartos. Se lle estou devolvendo mercadorías, se ti vas a unha tenda e devolves unha camisa que compraches, pois se che devolvemos cartos e que xa pagaches, ou se tiñes que pagar dentro de 30 días, pois xa non vas pagar. De acordo? Entón, proveedores diminúen e o que dicíamos, utilizamos unha conta do grupo 6, pero que funciona ao revés, é dicir, vemos que está nacendo polo haber. Vale, moi importante, se eu devolvo unhas mercadorías, hai que descontar tamén o IBE soportado correspondente. Vale, isto, o documento que sustenta este asento sería unha factura rectificadora, que o vimos no tema, cando vimos o tema de facturación, no tema 4. Un tipo de facturas, ao final de todo, son os últimos exercicios, que eran facturas rectificadoras, que non sei se vos acordades, había que referir que facturas se estaba rectificando, etcétera, etcétera. Vale, pois eso sería o que
o documento que xustifica este asento de aquí. Entón, 150, o IBE correspondente a 150, que é o 21%, 31,50, polo tanto, eu ao proveedor o que lle debo son 181,50 euros menos. De acordo? Vamos ver como quedaría no maior. Vale. No libro maior temos, en primeiro lugar, a conta 608, moi importante. A conta 608, como é do grupo 6, poñémola aquí, onde os gastos. Pero como é unha conta que funciona ao revés, imos poñerlle un asterisco. De acordo? Para ver, para recordar que isto non o digo plan xeral contable. Isto digo eu como docente de contabilidade que levo un montón de anos dando clase, e sei que é interesante facer isto para recordar que esta conta é das que funciona xusto ao revés. De acordo? Entón, a 608, 150 polo haber, co seu asterisco. O IBE soportado, vale, pois estamos facendo un aboamento de 31,50. Estamos diminuindo, restándolle a 1302, estamos restando 31,50. E proveedores, estoulle restando tamén, contabilidade recordamos que restamos sumando polo lado contrario. O 7502, estoulle restando 181,50. De acordo? Vale? Ben. No, lo de las cuentas cambió. ¿Perdón? Lo de las cuentas cambió, porque antes era la 607, 608 y 608. Sí, cambió de 2008, con plan novo, sí. É exactamente o mesmo, quer decir, o concepto é exactamente igual, funciona exactamente igual, sabes? Pero con lo fácil que era, sí, tenía las tres puntas. As tres seguidas. Ahora 606, 608 e 609. Vale. Seguinte operación. Compra de mercaderías ao contado por valor de 5.500. Inclúese un desconto comercial do 2%. Vale, inclúese. Ademais, se é desconto comercial, sempre vai en factura. Sempre. Entón, un desconto comercial en factura, o que facemos é simplemente restalo de aquí. É dicir, quitámoslle a 5.500 o 2%, e esa será a base impoñible que necesitamos. De acordo? Vale? Entón, o asento desa compra será, esa porcentaxe son 110 euros, por tanto sería 5.500 do valor das mercadorías menos 110, 5.390. De acordo? 5.390. O IBE soportado, 1.131,90, que sería o 21% desa cantidad, a banco. Porque a banco? Pues porque me di que se están pagando. De acordo? Como está incluído en factura, minora directamente o valor das 600. Todos os descontos incluídos en factura minoran directamente a contía da 600. De acordo? Vale. No libro maior, bueno, como sabemos antes, sería simplemente nas 600 metemos o 5.390, o IBE 1.131,90 e banco a saída de 6.521,90. Tiene mal el acento. Perdón? Tiene mal el acento, que le pones uno. Sí, efectivamente. Non é un, é o 3, creo, non? No, 5. O 5, vale. Sabría que poñer aí o 5, efectivamente. Vamos a cambiarlo xa. Aí está, o 5. Vale. Seguinte asento. Compra de mercadorías a crédito por valor de 650 euros. Acéptanse dous efectos de igual importe, a 30 e 60 días respectivamente. Vale, este igual que o anterior, a única diferencia é que hai dous efectos comerciais. É dicir, agora xa non podo utilizar a conta proveedores, porque non é a factura simplemente, senón que é a factura máis unha letra. Por lo tanto, proveedores e efectos comerciais a pagar. Pero a estructura de asento sería exactamente igual. É dicir, seríamos
así tal cual. O IBE soportado 136,50, proveedores de efectos comerciales a pagar 776,50. ¿De acuerdo? Vale. Veña, o último asiento. O último asiento. Di, polo volumen de compra realizado durante o mes, o proveedor concédenos un desconto de 250 que minora a débeda con el pendente. Vale. Este é outro exemplo claro de un desconto fora de factura. Que pasa? Os rapes, que é por cantidade, pois é acumulativo, é dicir, non se dan unha única factura, é porque durante o mes comprachesme 4 veces, pasaches de 10.000 euros, e polo tanto pagoche un desconto. Por tanto, é un desconto que afecta a varias facturas, non pode estar en ninguna factura. Entón, cando isto é así, facemos o mesmo razonamento que fixemos coa devolución. Todos aqueles descontos que vayan fora de factura, como este é o caso, van na conta específica, é dicir, non podemos restar directamente de asistentes se xa está. Unha vez máis, se é un desconto de un gasto, é un menos gasto, por tanto, é non que levar nunha conta específica do grupo 6, pero que funciona ao revés que todas as contas do grupo 6, de acordo? É dicir, o seu funcionamento é similar ao que vimos antes da devolución das mercadorías compradas, é dicir, neste caso sería, utilizamos a conta 609, conta do grupo 6 que funciona polo outro lado, e facemos exactamente o mesmo razonamento, é dicir, 250, vale, pero hai que descontar tamén o IBE, de acordo? Entón, realmente, o desconto que me está facendo o proveedor, é dicir, a cantidade que non lle vou pagar porque estamos regalando, por así dicirlo, por ter feito todas esas compras, é 302,50, o que é o desconto propiamente dito, máis o IBE soportado, de acordo? Vale? Ben, entón, no libro maior, de maneira análoga a como vimos no caso da devolución de mercadorías, teríamos a conta 609, que é do grupo 6, pero como funciona ao revés, vai cos gastos, pero con asterisco, de acordo? O IBE, 136,50, perdón? Es el 7,52,50. Ah, perdón, é verdade, claro, que é a disminución, efectivamente, o 7,52,50, ten razón. E despois, por último, a disminución de 302,50 do que debemos os proveedores. De acordo?